Na Carballeira de Mosteiro, o Concello ten casi instalada a carpa que acollerá este sábado e domingo a tradicional feira na honra de San Isidro. Mil e pico de metros que é onde están as cociñas, o comedor e, o, e os están. O alcalde e varias integrantes deste colectivo presentaron o amplo programa de actividades que se desenvolverán ao longo da fin de semana. A cita abrirá o sábado co pregón a cargo da médico polense Elsa Fernández López e ato seguido terá lugar a degustación gratuita de tripas e callos. Sempre facemos nosotros eh, os callos, as tripas, nas tripas facemos as cocidas, fritas... Pero o prato forte que elaborarán estas mulleres será o tradicional cocido que dá sona a esta festa, e que terá lugar o domingo a unha e media a un prezo de 12 euros. Y temos moitísima xente que ven a Pol para comer un cocido baixo carpa, que non se ve en ningún sitio unhas cantidades impresionantes de xente comendo cocido, pois falamos de entre 600 e 700 persoas. Pero ademais dos sabores tradicionais desta terra, esta 17ª edición traerá novidades como novedades, pois pues, metemos unha exposición de casas de caza, porque, eh, a ver, a parte da artesanía que chama moitismo público, pero tamén pensamos que para, para os homes, o sexo masculino, pues tamén é importante ter algo que eh, que eles chame un poquinho a feira a pol. Pero a cousa non queda aí. Completan o cartel exhibicións de baile ou demostracións en vivo de artesans achegados do Centro de Artesanía de Seño da Deputación, que esta é unha cadena, por unha parte participan os expositores, por outra parte o público e no Concello de Pol, neste caso que está ubicado unha carballeira de Mosteiro, unha carballeira preciosa, pois bueno, sempre queda algo no pueblo, non? E como en todo festexo galego, a música tradicional tampouco faltará nos dous días de festa.